Lembremos onde deixáramos a historia no capítulo anterior. Pachi e Amaya tiveran un precioso encontro coa deusa Mari. Amaya e Pachi quedaran absolutamente sorprendidos polas palabras da deusa mitológica. Eles eran os encargados de transmitir os consellos e a sabedoría das palabras de Mari. Pero había algo máis. Tamén lles revelou a existencia de un gran segredo que debían de descubrir. Para que ese segredo lles fose revelado, debían ir á procura da súa evolución como especie. María. Ela lles contaría o segredo do que pode depender a súa propia existencia. É Nadal en Irucaino e Ría. A neve cobre rúas e tellados. A estampa é de conto. A alegría e a emoción vense reflexidas en todos os veciños da localidade. Cantan pancholliñas, comparten agasallos e un sentimento de felicidade pálpase en cada recuncho da vila. Pachi e Amaya pasean xoviais polas rúas da súa vila, saudando a cada veciño que atopan ao seu paso. Todos eles lles devolven o saúdo. Detalle de luces e adornos de Nadal tradicionais vascos pendurados nos caseríos. Pachi e Amaya non senten o frío que os termómetros reflicten. Divírtense sen cesar, xogando coa neve, rindo felices. Bat tenta atrapar un copo de neve coa súa boca robótica e cae na neve, escorregando coas súas pezuñas metálicas. A tarde está caendo en Irucaino e Ría. As chemineas comezan a fumar. Pachi e Amaya, xunto cos seus amigos, xogan a lanzarse bolas de neve. Unha bola escápase e alcance a Bat, que sorríe pola puntería dos nenos. Comeza a nevar con forza. É hora de volver o calor do fogar. Xa na casa, os nenos e o can sentan xunto ao súa avó, Aitite, fronte á cheminea. Un novo día se vai esvaecendo. Amanece en Irucaino e Ría. O galo canta, dándole a benvida ao novo día que despunta entre as outeiros. Pachi e Amaya se esperezan na súa cama, aínda coas súas caras de soño. Bat dá un salto encima da cama disposto a colaborar no seu espertar. Colle as mantas da cama coa súa boca e tira delas con forza, destapando os irmáns. Hoxe é un día moi especial. É 24 de decembro, noiteboa. Na rúa aínda neva lixeiramente. Hoxe é o día tan esperado por todos os nenos para recibir a tan desexada visita de Olencero cos seus agasallos. Por suposto, Amaya e Pachi non son alleos a esta emoción. Parece que ata a meteoroloxía acompaña un día tan especial. Despois de vestirse e asearse, baixan a almorzar xunto con a avoa, a mama, e a avó, Aitite. A avoa está rematando de facer un delicioso chocolate con churros. O avoa acariña a Bat e dalle un anaco do chourizo que está a preparar. «Ai, larpeiro!», exclama o avó, vendo a Bat relamerse. Os nenos axudan nas súas casas a preparar todo para a cea en familia. A cea desta noite é probablemente a noite máis especial do ano, compartindo mantel coa familia. Esta mañá tocou colada e a avoa, a mama, está na rúa tendendo a roupa a secar. Parece que o sol quere asomar e non hai que desaproveitar a ocasión. Pachi e Amaya axudan a avoa na tarefa. Un suxeita o cesto da roupa, mentres que outro lle vai dando as pezas de roupa á avoa para que as colgue. Amaya, coa súa curiosidade habitual, está pensando en algo mentres observa con detemento a súa avoa. «Avoa, como ainda és capaz de cargar co cesto cheo de roupa? Pesa moitísimo», di a Amaya. A avoa sorrille. Faille graza o comentario. «Ai, Amaya, cando eu era nova, tiñamos que ir ata o río a lavar a roupa. Imagina!» Amaya imagina a escena vendo a súa avoa axeoneada á ribeira do río lavando. Costa hoxe poder imaginar esa escena. Bat, xoguetón como sempre, colleu un calcetín do cesto da roupa e está xogando con el, mordiscándoo. A avoa éixale unha reprimenda cando o ve. E Pachi e Amaya non poden evitar rir a gargalladas. Pachi bótase ao chan e comeza a xogar con Bat. Cando rematan de axudar a avoa, a mama, nos seus labores, os nenos van en procura do avó, Aitite, a quen fai xa un bo tempo que non ven. Que estará facendo? Pregúntanse. Escoitan golpes que proveñen da corte e intúen que alí estará o avó, aínda que non saben aínda que estará facendo. Na corte é onde gardan os avós a madeira para pasar o frío inverno.
Algunha araña curiosa deslízase pola súa teara observando a escena. Antes de poder facer uso da leña, é necesario cortala para botarlla despois á cheminea. Tamén hai ferramentas, apeiros de labranza. Mesmo as súas bicicletas están ali gardadas. E aí está o avó, co machado na man, cortando a leña. Amaya e Pachi axudarán o avó, amontoando os anacos xa cortados. Miran con orgullo o monto de leña perfectamente apilada, satisfeitos polo traballo realizado. Xa pola tarde, Amaya, Pachi e Bac achéganse xunto cos seus amigos ao río Xeado para divertirse con eles patinando. A felicidade é total mentres patinan sobre as augas agora conxeladas. Despois, para entrar un pouco en calor, Pachi, Amaya e Bac achéganse á praza da vila, ao posto da castañeira. Só o cheiro que despiden as castañas asadas e que impregna todo o ambiente da praza xa lles abre o apetito. Cheiro a Nadal. Compran un cucurucho de castañas mentres charlan un bocado coa anciá castañeira. «Ola, rapaces! Xa vos botaba de menos por aquí!» dilles a castañeira. As castañas saltan e rusten sobre o lume. «Sí», di Amaya. «Os dous estábamos desexando poder vir a probar as súas ricas castañas». Xa co cucurucho de castañas na man, Pachi e Amaya regresan a casa. Entrada a noite e despois de cear en familia, de maneira sorpresiva, reciben a visita de Olencero. Pachi e Amaya quedan pasmados ante a presenza do vello carboeiro. O avó, Aitite, saudao e danse un abrazo. Olencero carga con saco ateigado de agasallos para entregar a todos os nenos da vila. Olencero dilles: «Creo que hai algo que queredes que vos conte. Eu vou vos axudar. Pero antes, vos tamén teredes que axudarme a min cos agasallos. Teño moito traballo». Pachi e Amaya asienten coa cabeza, incapaces de decir unha palabra, de pura emoción. Espéraos unha noite chea de emocións. Bac ladra contento. Faille moita ilusión eso de ir por aí repartindo agasallos xunto a Olencero. Saen do caserío, casa rural ou granxa, xuntos dispostos a realizar tan pesado pero satisfactorio labor. Quen o ía dicir? Tes a sorte de poder acompañar ao mesmísimo Olencero. Olencero saca os agasallos do seu saco meticulosamente, sabendo en todo momento a que neno debe entregar cada un deles. Os pequenos, os máis fáciles de manexar, son os que entrega tanto a Amaya como a Pachi. Mentres tanto, Bat, o can robot, mascota dos nenos, encárgase de custodiar o saco para que non haxa ninguén coa tentación de levar un agasallo que non é seu. A cada casa a que entran, atópanse con algún obsequio para o vello carboeiro. Normalmente, algún vaso de leite con biscoitos, algún polvorón, turrón, sempre xunto a uns zapatos impolutos. Despois dun bo tempo entregando agasallos, por primeira vez, Olencero agradece un bo vaso de leite. Nalgunha casa, chegan a atoparse con algún pai aínda experto cando chegan, pero en cambio, os nenos dormen plácidamente sen poder imaxinar o convidado que visita o seu salón. Remata a visita e continúan percorrendo as rúas en descanso, co obxectivo claro de que esta noite non haxa ningún só neno sen o seu agasallo. As rúas de Irucarino e Ría lucen esta noite especialmente bonitas, e todos sabemos cal é o motivo. Amaya, Pachi e Pat pasan un bo tempo acompañando o Olencero no seu reparto de agasallos. Cando por fin finalizan a tarefa, de novo o Olencero dilles a Amaya e a Pachi: «Portadesvos moi ben, rapaces, e axudástesme moito. Agora, como vos prometera, eu dareivos unha pista que vos axudará a atopar a María e que vos conte o gran segredo. Debedes ir na procura de Basaxaun. El ofreceravos a próxima pista». Pachi e Amaya mostran unha cara mestura de sorpresa, ilusión e susto. Xa é moi tarde. Pachi e Amaya están de volta, xa na porta do caserío, casa rural ou granxa. Dentro,
Na penumbra do salón, o avó, pai Tite, espéraos sentado ollando a prensa do día, e a avoa ao seu lado tendo, incapaces de dormir ata que eles chegan. «Gabón, rapaces, que tal foi o reparto?», pregúntalles a avoa. Amaia, con un sorriso de orella a orella, contéstalle a súa avoa. «Estamos esgotados, avoa, pero foi fantástico!» O lonxe, o lencero vaise afastando polas rúas de Irucaíno e Ría. «Agur, o lencero, ata o próximo ano!»